A respostar a pregunta, atópase presente o director xeral de la Axencia Galega de Infraestructuras e para formular a mesma ten a palabra o señor Sánchez. Sí, buenos días, señor director xeral. Ben, para nós as obras de ampliación de Rande, a insistencia do Partido Popular nese modelo insostible, despilfarrador, desenvolto no Estado español nos últimos anos, modelo de espolio da maioría de para beneficiar a unhas grandes, a unhas determinadas grandes empresas, non? A AP9 é un exemplo deste modelo, donde reiteradamente se privatizaron os beneficios e socializaron as perdas. A AP9 ten unha historia de rescates públicos e de privatizacións a precio de amigo, das cales o Partido Popular é responsable. Evidentemente, quen lle puxo a AP9 nas más de Sacyr Vallehermoso foi o Partido Popular, Sacyr Vallehermoso que vendeu sin facer un euro de inversión na infraestructura e obtuvo multimillonarias plusvalías. Eso son feitos, non? Ben, pois esta obra, unha vez máis, o que busca non é o que fala o señor Naredo de a natureza extractiva dos megaproyectos. Non hai que buscarlle un objetivo, é simplemente buscar negocio para determinadas empresas, neste caso para Audasa e para Puentes e ACS. O fin social non se estudia, non se lle traslada á sociedade objetivamente datos para que xustifiquen unha inversión de 130 millóns que tenemos que afrontar os usuarios e usuarias da AP9 nos vindeiros 20 anos. Cunha subida das peaxes, consolidan aínda máis a subida dunhas peaxes que xa están entre as máis caras do Estado español e que sí que lastran a competitividade. Eso sí, o coste das peaxes da AP9 sí que están objetivamente, e podemoslo decir, lastrando a competitividade da economía e das familias de Galicia. Eso sí que é certo. Entón, proponse esta ampliación, xa temos debatido bastante, non é obxecto agora volver a debatir, é evidentemente unha cuestión na que non queremos entrar, unha trampa. Se eu entrase a discutir con vostede de que iso é unha solución á mobilidade, estaría caendo evidentemente nun debate que non é certo. Non, se vostedes quixesen solucionar os problemas de mobilidade deste país, terían que comezar por facer un enfoque integral das políticas de mobilidade, un enfoque integral que ten que empezar pola reducción da mobilidade, cousa que vostedes non fan, polo intermodalidade e pola promoción de outro tipo de transportes públicos que vostedes non están facendo. Están deixando a área de Vigo precisamente con menos servicios de cercanías que tiña antes, suprimindo paradas de tren donde había, deixando a xente sin posibilidade de ir a traballar á cidade, etc. Por lo tanto, ese non é o objetivo, non é o objetivo, porque non hai ese enfoque integral. Os orzamentos e os proxectos do Partido Popular así o indican. Mentre se fai 130 millóns de euros para ampliación da Ponte de Rande, tamén está en marcha o proxecto da A57, tamén. Agora hai que facer unha autovía libre de peaxe, porque a outra puxemoslle peaxe, etc. Un sinsentido que continuar na mesma senda que nos levou á situación de bancarrota anterior. É unha insistencia tenaz. Ben, houve unha colocación da primeira pedra antes das eleccións, período preelectoral, a utilización unha vez máis das institucións ao servicio do Partido Popular, igual que na inauguración do Eixo Atlántico sin as medidas de seguridade definitivas. Houve esa colocación da primeira pedra a bombo e platillo co señor Feijóo, a señora Elena Muñoz, a señora Ana Pastor. Evidentemente xa se viu que xa non cola, xa non cola, estas tácticas teñenas que ir revisando, xa non cola. Deso desa revisión do Partido Popular que se vai facer agora, xa non traga a cidadanía, non? Con isto de ir a inaugurar. Ben, electoralismo con diñeiro de todos, non? Bueno, pois neste acto, e non é un tema menor, dixo declaracións á prensa o señor Feijóo, dará maior competitividade ás empresas del área de Vigo, impulsará a actividade económica e o empleo, vaticinou o presidente da Xunta, calificou este mismo como un momento histórico e resaltou tamén o papel
para o texido económico da área de Vigo, a mellora da calidad de vida dos cidadanos e o impulso da actividade económica do empleo. Eso alcanzaremos cando termine o que hoxe comeza. Similares términos se manifestou a ministra de Fomento. E claro, para nós é importante que nos conteste a en que se basa o Partido Popular para escoller unha inversión no desdoblamento dunhos carriles de rande para a mellora da competitividade económica. Cales son os datos que indican que esta acción é prioritaria para mellorar a competitividade económica da comarca de Vigo e Pontevedra? E por que non a inversión de 130 millóns de euros en outras cuestións? Porque xa sabemos que a empresa é a que vai afrontar a inversión, pero que pagaremos todos os usuarios e usuarias da AP9 nos próximos 20 anos cun incremento adicional do 1%. Que xa sabemos como acaban estas cousas. Cando a recaudación é favorable á empresa, beneficio para a empresa. Cando diz que non chega, a empresa reclama equilibrio financiero, nunca perde a empresa. Ben, e non melloraría a competitividade económica, a gratuidade da AP9 ou gratuidade de determinados tramos da AP9? Porque iso sí que é cuantificable. Senón, non sei se coñece vostede a situación do sector do transporte e como lastra a competitividade das empresas do transporte as peaxes neste país ou nas economías familiares o coste das peaxes. Entón, gustaríame saber, porque ainda que pareza que habitual, non nos queremos acostumbrar a que neste tipo de actos para a maior gloria do señor Feijóo e da señora Ana Pastor se poida decir calquer cousa. Queremos saber por que, en que datos se basearon para decir que vai a mellorar o emprego, a actividade económica e a competitividade desta zona. Porque creo que xa está ben, non? De tirar alegremente 130 millóns de euros e sempre estamos dicindo o mismo. A ver cando chega a austeridade, as infraestructuras e a obra pública.